arquitecto Big Data e especialista en Smart Grids ou en eHealth. Soalles raro, pois estas son as profesións do futuro. Así se desprende do estudo encargado pola Consellería de Educación á Fundación FEUGA, que elaborou unha listaxe dos 30 roles que van ser máis demandados polo tecido empresarial galego nun futuro inmediato. E que o mundo laboral, e así queda demostrado unha vez máis neste informe, pasa polas titulacións relacionadas coas tecnoloxías, a ciencia, as enseñarías e as matemáticas. Todos somos conscientes de que vivimos nun entorno cambiante e cun impacto tecnolóxico en todos os sectores e, polo tanto, debemos coñecer que necesidades debe abordar a formación, especialmente a formación universitaria. A modernización da economía e tamén a empregabilidade dos titulados pasa inexcusablemente pois pola adecuación dos perfis profesionais ás necesidades do mercado laboral. A formación das persoas resulta esencial para lograr a óptima adaptación das súas habilidades, das súas capacidades, das súas aptitudes ás competencias que as profesións do futuro van a requerir. A esta especialización recollida nun catálogo de perfis profesionais hai que sumarlle a importancia da creatividade e as competencias persoais como capacidade de resolución de problemas. A universidade non lle queda outra que adaptar as súas titulacións aos novos tempos e ese é o reto para a década 2020-2030.